Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Estamos rematando este ano 2025. Creo que este programa vai a ser o número 29, se non me equivoco, desta quinta tempada. Vamos a chegar neste ano ás 230 conversas dende que comezou este proxecto. Últimamente o repito moito, disculpádeme a quenes se hai alguén que ve todas as conversas, non? Pero porque preciso eu mismamente dicirme, hostia, 230 conversas que é unha puta locura nestes 4 anos e pico, casi 5 de proxecto. Nesta quinta temporada máis que está sendo moi bonita, están pasando moitas cousas moi chulas. Tedes todas as conversas disponibles en YouTube, en Spotify e espero que cando vexades esta xa todas tamén en iVoox, co cal non tes excusa para poder escoitalas. Conversas moi guapas que tivemos esta tempada, como unha que se publicou fai unhas semanas con Chiquita Movida, o novo proxecto de Raiden, que é unha puta locura que isto pase por aquí. Xente que venden de fora, como tamén como Las Tristes ou os rapeiros de Barcelona, del Hospitalet, se non me equivoco, Crime. E xente que, como aquí imos a ter hoxe con nós, que é o protagonista do que para min, e creo que para máis xente, porque xa eu vin algunha outra persona así do mundillo, ten un dos mellores discos deste ano 2025 en Galicia. Un traballo que eu dixo moitas veces xa, pero creo que é unha carta de presentación moi, pero que moi boa, é unha declaración de intencións moi interesante. Sonou tamén, última autopromoción, e xa imos con el, sonou no especial que gravei co Capitán Sabrosura do Sabrosura Fest na Radio Galega como un dos artistas a ter en conta deste ano 2025, así que calo xa a boca, xente, porque hoxe temos con nós, e faime moita ilusión, a Xosé Maseda. Como estamos? Moi boas, tío. Hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? Aquí estamos, como che dicía e como dicía na presentación, rematando este ano 2025. Tiña moitas ganas de falar contigo, a verdade que me apetecía moito e mira, que ben que sexa antes de acabar o ano, antes dun último concerto que falaremos que vas a xuntarte con outra das cabras que hai aquí en Galicia como Kid Mount para actuar en Viveiro, e tes nova canción que saliu fai pouquiño tamén, ese novo disco, ese disco de presentación. Vaya ano máis intenso que tiveches, eh? Bueno, fíjese o que se pudo. Bueno, primero que nada, muchas gracias por las palabras, por contar conmigo aquí hoxe, por todo, polo apoio tamén ao disco desde que saiu o primeiro adianto, que xa vin aí que fixes un TikTok e todo eso. Nada, a verdad, sí, un ano intenso. Neste ano saquei máis, levo sacando música desde 2019, pero creo que este ano saquei máis temas que no resto de todos os anos xuntos. Pero bueno, ben, todo ben, vai indo a cousa para adiante, pouco a pouco, saleu agora o último, que vai ser o último tema deste ano, e nada, bastante ben. Bueno, xa espero que, se me poño aquí a falar, xa espero que me preguntes tú para ir tal, que se non empezo aquí a falar, A ver, isto... eu digo unha cousa, eu se queres falar ti todo o tempo, eu simplemente escoito, xa non No, me no, faz o no, traballo no. completo, a mí me Que sirve, va, eh? que va, que va, que va, que va, no, no, no. No, pero, Hay que... mira, ti dicías sobre un dato moi importante, non? Porque eu dicía que é certo, non? Tes o teu primeiro disco Pontes publicado, ese primeiro traballo longo, pode haber quen pense, non? Que chegaches agora neste ano a música, non? Que apareciches agora, que te presentaches desta maneira, pero 2019 xa empezando a sacar cousas, de antes seguro que xa facendo as túas cousiñas tamén un pouco máis ocultas ou non tan públicas, 6 anos xa dando caña na música. O sea que tes un primeiro disco, ahora cando as cousas se está poñendo máis seria, pero joder, xa unha experiencia e un bagaje interesante. Sí, ao final empecé, saquei o primeiro tema, estaba un primeiro de bachiller. Nada, fixera así, xusto, sí que escribira cousas antes, pero non tampouco moitísimo, o sea, foi o sea, sempre digo, ese tema foi o primeiro tema que me escribín enteiro, porque antes ao mellor poñíamos unha noite, escribía, eu que sei, eh, 30 segundos, 40 segundos, e o día siguiente vio non me molaba. Se foi E, o e, primeiro, e, e o desechabas.
tiraba con el. Ese foi como o primeiro que tal, e sí, o sea, levo moitos anos, pero en 2019 saquei un tema, en 2020 saquei dous, en 2021 creo que ningún, en 2022 xa algún máis, e xa un pouco máis tirando, pero sí, este ano foi moito mellor, porque tamén, bueno, ao final estaba xa que a idea de facer un disco, que é algo que me plantexaba e que me gustaría desde o primeiro momento, pero xa sabía que co ritmo que tiña de facer os temas para sacar un disco que tardara 4 anos en salir ese disco, porque era ao ritmo que iba, pues quixen esperar a ter un pouquiño máis de bagaxe, máis tamén saber o que quería facer, non facer as cousas. Claro, porque sacar un disco, aquí o falamos moito, non? Sacar un disco é unha cousa moi complicada por moitos factores, por tempo, por cartos, por ter cancións, por Sí, saber producir ou ter con quen producir, non? Hai moitos factores que agora tamén profundizaremos, pero tamén hai que ter claro o que queres, non? Que non é simplemente xuntar 10 cancións porque sí, ou 20 cancións, ou 5 para un EP, non, que saber un pouco claro onde queres enfocar, saber que temáticas queres tratar e saber un pouco como te queres presentar, non? Porque ao final un primeiro disco non é definitorio porque queda moito por diante e poden cambiar moitas cousas, pero claro, mola máis saber o que queres presentar e ter todo claro para dicir, vale, quero isto, pois traballar sobre eso para que teña un sentido o que estás a facer. sí, ás veces incluso demais, porque despois tamén hai discos que me é máis ou menos buscar o equilibrio, porque a mí, por exemplo, hai discos que me gustan e que me flipan todos os temas, e na realidade, aínda que o artista casi sempre lle dé como unha explicación, hai moitos temas que é simplemente un pouco de todo, que é normal, porque non te podes facer 10 cancións falando exactamente do mesmo, Hmm. porque aburres a un santo. Entón, co meu disco pasou un pouco eso. Tiña moi claro cal era o concepto central e todo o que quería decir co disco, pero non podo estar durante media hora dicindo porque, bueno, sobre todo vai polo tema do paso do tempo, de facerme maior e todas esas cousas, pero tamén necesitaba como coller ese concepto e poñelo con temáticas diferentes, con matices diferentes e incluso algún tema que se vai un pouco dese concepto central, que non por eso deixa de ter representatividade no disco, ni moito menos, pero bueno, sí que é verdade que é un pouco intentar buscar eso. E despois, bueno, toda a parte técnica de produción e de todo eso, despois tamén xestionar os tempos, canto tarda X cousa, canto tarda tal, sempre hai contratempos, sempre todo eso. Por eso, este disco saleu en maio e a miña presión máis obxectiva era que saíra en novembro do ano anterior. E despois xa me puxen, no, a ver si para Semana Santa, despois no, a ver A si ver, para tal. Acabou salindo en maio. Agora tamén é verdad que co sabido, o próximo, aínda que non vai a sair na data que quero ou que penso, estou seguro que vai haber menos marcha, porque tamén é cuestión de ir aprendendo como funciona a cousa. mira, antes de entrar a un pouco máis en profundidade, non, a falar deste paso do tempo, deste Pontes, hai unha cousa que sempre me gusta preguntarvos aos que, bueno, xa levades un tempiño, non, porque ao final poucos temas nos primeiros anos ou non unha carreira mega activa, pero non deixa de ser carreira, porque unha vez que publicas algo xa comezas unha carreira como tal. Eu unha cosa, sempre os pregunto dúas cousas. A primeira vai un pouco en relación co que acabas de contar, que ti cando empezas a publicar as primeiras cancións, empezas a, bueno, quero compartir a miña música, quero facer cousas. Te esperabas que todo o que conleva a publicar un disco, sacar unha única canción simplemente, era todo o que hai detrás, todo o que hai que facer, todo o traballo de promo, todo o traballo de preparar TikToks, como subir a unha plataforma, todo isto, te imaginabas que era así ou está sendo un No, no. mundo completamente distinto e máis complicado do que imaginabas? É moi diferente, pero tamén é verdad que tampouco ten absolutamente nada que ver o que era sacar un tema en 2019 co que é sacar un tema hoxe en día. O sea, absolutamente nada que ver. O sea, por exemplo, os meus dos primeiros temas non están en Spotify, e non, pero porque non facía falta que estuveran en Spotify.
porque era YouTube, o sea, movíase todo por YouTube. Ahora hai veces que me ve algún colega e mira meu Spotify e vai a YouTube e díceme, buah, como tes tan pouquísimas visitas en YouTube? É como, Cambiou. cambiou eso, cambiou todo, cambiou xa, bueno, todo o tema de publicidade, todo eso nas redes sociais, que é algo que hai que facer e que era máis estético do que son, tamén é verdad, que esa persona ten comigo e chámame TikToker este, pero é verdade, é unha ferramenta que hai e que, bueno, que che pode axudar e que che pode, que é necesaria, porque por moi vos que señen algúns temas e tal, e a música funciona de determinada maneira, se a xente non chega a eses temas e non os coñece, non te poden escutar, por moi bo que señas tú e por moi bons temas que teñes. Sí, porque ao final as redes sociales, joder, unha cousa que me preocupa moito ás veces de xente que empeza carreiras ou falo con algún proxecto, incluso algún que puido pasar por aquí, que claro, importa a túa música é o máis importante, lóxicamente, ten que ser un bo disco, unha boa canción, ten que ter unha letra que chame, unha música que sexa bailable ou o que queira, non? Porque sen eso dá igual. Pero é certo que con eso non chega solo, non? Porque non simplemente con publicar unha canción xa vas a ter un éxito da hostia, moi poucos casos ou casi ningún que lle funciona, Claro, e as redes sí, claro. son necesarias. Que pasa? Putada é cando che costa crear ou non tes ganas porque é difícil tamén poñerse a pensar Ah, ou a gravar, que eso ter sí, a sí. motivación para facelo é difícil tamén, eh? Sí, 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 aínda ontes, bueno, isto vai sair máis tarde, pero hoxe saiu o tema este de Pide Máis, que é o último que sai no ano, e ontes estaba bastante fastidiado porque me tomaba super mal de saúde e foi como, non teño un TikTok para subir mañá, teño que baixar, puxome aquí diante da casa, encima grabei un TikTok na calle, que a xente pasando por detrás, que me dá vergonza, sabes? Pero é como, hai no que facer, o sea, hai no que facer. Non fai se non queres, pero é como vai ser positivo facer Sí. eso para min e tal. E si, despois do tema de redes e tal, eu, non sei, sempre intento así facer, bueno, tampouco son o único que fai así cousas diferentes tal, por exemplo, Manu Keep Mount sempre fai ahora esta sección esta de explicando barraspiñas, tal, así que está moi guai. Pero eu tamén intento aí buscar ou pillar un pouco de referencias, intentar currarlos un pouco máis, pero ao final isto, o sea, o tema das redes sociais da música en xeral é super impredecible. Tú sempre podes intentar facer as cousas ben, e hai veces aínda para este tema que collín fixen un vídeo coa cámara, fixen un time-lapse, e despois gravei a min, e despois partín a pantalla, fixen unhas letras super guapas e tal, e ao final ese vídeo ten un cuarto de likes dun vídeo que fixen collendo o móvil, collendo así diante, o sea, xusto había un medio tren, entre comillas, de tal, puxen literalmente unha frase, cantei o tema, puxen aí, collino outra vez, e xa está. E non lle puxen nin os subtítulos, que é o que máis traballo dá. O sea, non fixen literalmente nada e funcionou mellor. Entón, nada. Todos sempre intentamos que a cousa vaya, o sea, que funcione ben, tema de redes sociais e todo eso, pero tamén hai moita parte que é de probar sorte e insistir e xa está. E despois tamén está a xente xa que xa nin siquiera fai eso porque xa ten tantos ointes Que non que lle xa fai lle fan os falta. propios ointes, claro, eso é o verdadeiro que pudera, a mí non me apetece estar grabando TikTok, sabes? Pero vai, pouco a pouco. Pero mira, é que é moi complicado, eu sempre digo que lóxicamente hai que tentar currar esas cousas e facer os vídeos o máis currado e sobre todo se tes tempo e posibilidade de facelo, non? No meu caso, Mm. chegados a este punto do proxecto e demais, hai veces que subo cousas que mas curro moi pouquiño porque digo, mira, total, Xa, non pasa nada, e outras veces sí que me gusta pois tentar editar os reels que subo das conversas ou algún vídeo que subo eu falando de discos ou tal, pois sí que me gusta currar un pouco máis, non? Pero eu sempre me lembro dunha época na que, bueno, tentei darlle un pouco máis de caña, tiña máis posibilidades de darlle un pouco máis de caña e subía a TikTok un vídeo cada día cunha canción. Era simplemente, mm, hoxe quero recomendar esta canción, non explicaba nada máis, simplemente pois quería recomendar unha canción. E, bueno, usaba temas de xente galega, temas de xente de fora de España, temas de xente de España, bueno, un pouco de todo. Algún vídeo iba máis ou menos funcionando, tiña algúns cuantos likes, outros menos, tal. E no momento no que me din conta de que ti podes currarte moito, facelo de puta madre, e
depende de moitos factores. Cando de repente subo un vídeo falando de estopa, que digo, joder, poño hashtag estopa, non sei que tal, a priori estos deberían funcionar máis, subo ese vídeo, tiña moi poucas visualizacións, casi ningún like, nese momento dixen, vale, eu podo currar moito, non sei por qué, non entendo esta puta red social, non entendo as redes sociais en xeral, xa está, lóxicamente tentar currar, non? Facer as cousas, pero tampouco Sí, claro. agobiarse, non? Como dicías ti, bueno, mira, non podes gravar un Sí, vídeo sí, como sí. queres. Bueno, pois sacas o que podes para promocionar o tema, para ter un pouco de repercusión en redes, e xa está, non é o que querías, pero polo menos tes un vídeo aí e non pasa nada, tampouco porque haxe un vídeo menos currado que os outros. Bueno, total, si ademais eu sempre estou mellor cos meus compañeros de piso, facendo TikTok que me ven aí tal, non sei que, estou no salón, poño o coordenador, tal, non sei que, editar, e sempre subo e digo, mima, non é Renai, o sea, vaime chegar, vai funcionar moito máis que collo o móvil e faiga a primeira merda que se me pasa pola cabeza, que é isto, pero bueno, tamén é unha maneira de intentar pois cuidar un pouco a estética do proxecto en xeral e todo eso de unha maneira ou outra. Tampouco sin darlle máis importancia da que ten, aínda que ten bastante importancia No, pero hoxe sí en día que por como vai a movida. sí que é verdad que cuidas un pouco a imaxe, sí que é verdad que tamén te entretes dunha maneira que creo que Sí, se o claro. faz, sobre todo se non che agobia facelo, sempre lle digo a todo o mundo, se che agobia facelo, non te forces algo porque te vas a forzar a facer algo que te vai a queimar, porque si que se o faz sen querer, é como a música, se ti publicas músicas sen ter ganas, vas a acabar queimado porque non vas a recibir Sí, sí, sí. uns cartos grandes, pois con isto mismo, non, se che gusta facelo, se che gusta editar de vez en cando, pois sí, hai que facelo porque non pasa nada. Mi outra pregunta, dicíache de como vías o panorama e quero preguntarche como te ves ti. Ese rapaz do 2019 que sacaba eses primeiros temas en YouTube, esas primeiras cousiñas, e como te ves agora? Como te valoras ti esa evolución? Bueno, non me gusta tampouco falar moito a min porque nunca é fácil falar dun mesmo e nunca pode ser tampouco obxectivo entón por eso tampouco gusta moito falar de min, pero bueno, véxome como un artista, por lo tanto tamén como unha persoa que bueno, que lle gusta currarse todo relacionado coa súa música, dentro das súas posibilidades tamén en todos os niveis, e que, por exemplo, bueno, sempre me considero unha persoa que, porque, por exemplo, en ser bon ou facer un tema pegadizo ou algo así, é moito máis complicado ser obxectivo. Eu, ao mellor, pois, ao estar nun proceso de creación, estou hoxe gravando un tema, non sei o que, estou compoñendo, e digo, fa, isto é a hostia, non sei que. Vou ao día siguiente e non é a hostia. Pero, aínda así, moitas veces, incluso cos teus propios melodías ou de repetir as cousas, pois non é tan fácil saber si algo é realmente bo ou non, ou ten que pasar un tempo ou tal, pero nunca pode ser objetivo tan por un tema de tal. O que sí que se pode ser un pouco máis objetivo é que a parte da letra, que aí sí que considero que humildemente está o meu forte no que é a música, que é a parte da letra. Entón, nada, eso, considero unha persoa que se curra moito a súa música en xeral e as súas letras en particular e que intento que sempre que sexan o máis meticulosas posibles, aínda que, bueno, tampouco sin pasarse, porque, o sea, escribir ben non ten nada que ver, por exemplo, dun xénero ou outro. Eu poido escribir un tema de rap que este super ben escrito, pero o que di, por exemplo, mellor non me pode entrar nun tema que me faiga de reggaetón. E se poido me escribir un tema de reggaetón que o vexe que digo, está genial escrito, esa mesma letra, sería impensable meter un tema de rap, entón tamén é cuestión De adaptar, de que a de... letra, claro, de adaptar e de que tamén de que a letra cumpla unha función. Eu do que pecaba moito de chavaliño era como de querer explicar todo super ben, tal, non sei que, e que ao final se foran os temas super saturados de letra, que eu noto moitísimo porque cando os cantaba en directo nunca podía acabar, sempre tiña que parar para respirar, que agora que os temas novos non me pasa. E nada, simplemente adaptarse e tamén o máis difícil de todo e que considero que non é un dos meus fuertes, é algo que me gustaría que fora, que é o de saber expresar moito con moi pouco. Que creo que consigo a veces, pero non o consigo sempre, e pareceme a clave para, por lo menos, a parte de letra,
para decir que algo é É que unha cousa que admiro moito dos que escribides cancións, eu teño claro que eu fago críticas ou comentarios en Mundo Sonoro e demais, que aí sí que me meto un poquinho máis en faena, pero sempre o fago cun respeto cara a calquera disco que podo reseñar ou calquera cousa que podo falar, porque eu admiro moito os que escribides música e os atrevedes a publicala, porque escribir relativamente sinxelo, dicir, eu collo ahora un papel, eu escribo aquí unha canción e aí está escrita a canción, que dicir, a letra será unha puta mierda, pero eu a escribo. Pero publicalo, que a xente o escoitemos, me parece, en calquera xénero, de calquera maneira, me parece moi valiente porque non deixa de ser algo que ti na túa habitación sale da túa mente e te expulsa que a xente o escoitemos. E ser capaces, sou unha persona que me expreso para expresarme, explicar unha frase, estou media hora para explicala, me cuesta moitísimo sintetizar. Entón, ser capaz de facer unha canción de 2, 3 minutos, con X letra que sexa, e poder explicar algo, aínda que igual non sexa exactamente o que queres explicar ou non o podes expresar, a mí xa me parece admirable, porque, joder, conseguir facer unha historia en 2 minutos, hostia, me parece complicadísimo e dentro, claro, é o que máis seguro que melloras como dis, porque canto máis escribes, canto máis publicas, canto máis faz, pois tamén te sirve para decir, ui, hostia, como dicías, non, esta canción, joder, moita letra, non son capaz de cantala, coño, tamén hai que ver esas cousas, claro. Sí, pero tamén é cuestión, eu, por exemplo, de todos os rapaces, por exemplo, de todos os que facemos música cos que teño temas ou cos que fixen temas ou cos que ainda que non fixera temas que estuvamos xuntos no estudio, que son, prácticamente todos que viven en Santiago, eh, todos, Quinin, que é Volverio Fendi, que é o meu compañeiro de piso e mellor amigo, Willow, que non me dio tempo por si vivira, Xian, Fabio, Martín Novelouro, Manu Guimond, o sea, todos, eu xuntome con eles, vale, se facemos un tema ou así que é de medio cantar, aí me digo, vale, sí, tal, non sei que, faigo. Pero do resto, se non temo de rapear, eu podemos xuntar con eles e podo facer o estribillo así, pero para eu facerme o meu verso, eu non teño a capacidade que teñen eles de facer un tema nun día, de facerse un tema nun día, que fan todos, o sea, o raro son eu, e todos eles falo, e salese super ben, o sea, teñen moi boas letras e moi de todo, pero eu non son capaz. Eu teño que estar eu solo na miña habitación e poñerme, e para min unha boa noite de escribir é se me faigo 4 barras, o que se chama un Sí. patrón, para min non foi unha mala noite de todo. E para min a mellor é de 8. De máis de 8 nunca collo unha noite para cantar. Son pasou moi poucas veces. Pero eso, porque ao final pero é porque eu son así, eu son filólogo, e tuve que facer moitos traballos para a carreira de redactar, e pasei moi mal porque redacto e sempre busco, o sea, despois quedaban moi ben redactados, pero sempre tardaba moitísimo e para tanto o TFG como o TFM tamén tardei moitísimo en redactalo todo meticulosamente porque son eu así, e que a música é prácticamente música. Pero mira, ao final, tires así, eu lle teño escoitado, sobre todo, xeno que a mí me gusta moito, que os cantautores que falan, algún como Andrés Suárez que me flipa moito, ten falado de composición, non? De que ao final cada un tedes a vosa forma. Unha cousa que nunca pregunto aos Sí, claro. artistas é como compós. O sea, podo preguntar algún tema en concreto, algunha cuestión ou tal, pero non pregunto como se compón, porque cada tema ten a súa vida, e ao final, pois, no caso dos todos os que estamos a falar, todos eses cracks que non me aches, fan moi bons temazos, pero escribir en 2 minutos non é sinónimo, lóxicamente, de que poida ser unha boa canción, non? Eles teñen facilidade de facelo, salelles moi guai, pero non é o habitual tampouco facelo, e ao final o importante é, ti sabes, que a ti te costa máis, bueno, te costa máis, que igual sacar un disco de 10 cancións a ti compoñelo vai che levar igual 2 anos, pois igual che leva 2 anos compoñer 10 cancións ou ter 10 cancións feitas. Bueno, non pasa nada, ao final ti eres así, a túa forma e xa está, non hai que agobiarse tampouco por Sí, eso. no. Completamente, pero o que quero tamén deixar en claro é que moitas veces eles poñen unha tarde, sacan un tema, está moito mellor que un que tardeu moito, sabes? O sea, non eu porque son así, porque me paro moito, pero non polo feito de pararme, ese tema é mellor, nin a letra está mellor, nin nada, non ten nada que ver aquí, simplemente pois a xente funciona
funciona diferente, por eso tamén tardei tanto en sacar o disco, e por eso tamén o disco ao final foi sacando algún tema e quedouse en 7 cancións, que se me quedou un pouco cortiño, pero eso, nada, que cada persona funciona diferente, e que, bueno, que tamén está guai. Por eso, non quero ni moitísimo menos quitarlle valor a... O sea, é que non yo quito, é No, que no, yo no, poño, no, non porque se sonou xunta eso, eh. é... Vale, vale, dale. No, No. espero que no. Porque eso é das cousas que máis envidia me dá. Porque é como, tal tío, en plan, que se puxo un día xa ten un tema, é como, sí, cabrón, é que se me poño un día en facer un tema, poido sacar un disco, sabes? Pero non é así. Dame moita envexa sana, pero... A ver, se a mí me dá envexa o que ti fas tardando máis tempo, claro, a ti te vai a dar envexa o que eles fan tardando menos tempo Ah, porque claro, ao final, sí, joder, a todos nos gustaría ter capacidade de poder facer as cousas de outra sí, maneira, pero bueno, ao final tamén é unha cousa, que eu creo que é un problema o mundo no que vivimos desta industria que obliga a ter que sacar cancións ou tal, que ao final, joder, se ti podes sacar como está sacando, pois sacaches máis cancións este ano entre disco e sinxelos e demais, sí, pois de puta madre, pero non pasa, creo que o público temos que entender que hai tempos e xa está, e sí, non se pode forzar a máquina, porque ti seguro que se te forzas a publicar a compoñer unha canción, vai a ser, aí sí que vai a ser a túa peor canción. Se te obligas sí, a, no, es que tengo que sacar 20 canciones e te poses na casa, vas a escribilas, porque ao final vas a escribir 20 cancións, pero vai a ser sí, unha sí, puta sí, mierda. Seguro, o sea, eso, sí, sí, digo, sí, se entera coñecementos de nada, estou seguro que son as peores cancións sí, que podes facer. total, e moitas veces, o sea, poñome a facer algún tema e, sabes, pois o mellor teño medio tema feito, despois poñome e non me gusta, pois tamén non o vou sacar. Quero dicir, eso tamén é o que me garantiza, e creo que lle garantiza a xente que me escoita, de que os temas que saco son temas que considero que están ben e que merecen ser a pena sacados. Non é tampouco cuestión de poñerte aquí a sacar calquera cousa, pero... Falábamos que ese Pontes non saliu un poquinho máis tarde, foise retrasando, pero cal foi o momento exacto ou que foi o que che provocou dicir, veña, ahora sí quero sacar un disco, o sea, quero poñerme a traballar nun traballo completo, cal foi o punto no que a túa cabeza fixo o clic de simplemente publicar cancións random, entre comillas, sen máis, a xa querer dar este paso, que ao final é o que todos os artistas queredes, non? Que é ter un filliño, ter un disco xa cun Sí, sí. conxunto. Pois mira, non che, non che sei dicir exactamente de meses, o tema foi aproximadamente sobre abril, por poñer así unha data do 24, estaba eu aí en cuarto de carreira e tal, e foi nun punto no que empecé pois a verme por unha parte durante ese ano inteiro, que foi, bueno, o que correspondía, eu na miña cabeza como estudiante que son que ainda sigo sendo, non falo de anos inteiros, sino falo máis ben de cursos. Sí. Este curso foi un curso no que empecé bueno, máis de lógicamente acabar a carreira, no que empecé pois a tocar xéneros novos por unha parte, a deixar de únicamente rapear, e saquei o meu primeiro tema cantado, como titulei con todo eso. Empecé a colaborar con outra xente como Willow, que agora se converteu pois, un dos meus mellores amigos, tanto na música como prácticamente tamén fora dela. Colaborei con outra xente tamén como Xerasile e tal. Empecé como a facer temas así un pouco máis seguido non sei, a notarme tamén capaz de probar outras cousas Hmm. e vía como que, vale, agora que estou empezando a sacar temas, mira, si me quero poñer a facer un disco en 2020, pois o mellor tardaba 4 anos. Foi nesta, pois o mellor para facerme X temas, pois non sei canto tardo, pero algo menos vou tardar. En plan, este é o momento. E xusto xuntouse eso, xuntaronse varias cousas, o sea, acórdome aínda que despois recollín algún cacho ou algún tema que tiña de antes, acórdome que o primeiro que me puxen a escribir do disco foi a introducción, os tempos son chegados, e, e nada, acórdome nese momento estar eu escribindo a introducción, a máis
nesa introdución o que falo, sobre todo ao principio, é como, digo, como que vou ao coche e me vou escoitar o disco inteiro, que era un disco que nese momento non existía, así medio raro o rollo, pero bueno, nese momento de introspección aí escribindo. E nada, eu creo que foi nese momento que tamén motivou, a partir dese momento empecé a escribir bastantes temas, xusto xunteime con un pulmón en junio ou así, que foi cando nos puxamos co tema de Lágrimas con Bote e tal. E a partir dese momento foi como, vale, vou sacar un disco. E despois tamén, porque, bueno, en relación con isto tamén un pouco en relación co significado do disco, bueno, o disco o que quere transmitir é como ese paso da adolescencia e incluso da vida universitaria cara á vida adulta, por eso se chama Pontes, é unha referencia, o sea, isto dixeno mil veces, non son pesadísimo, pero está guapo, pero é unha referencia ao disco Ismo, de Dano, que é, bueno, un dos discos que máis me marcou, e xusto o Ismo é o que conecta o continente cunha isla, con esa parte da península, entón, el empregou esa metáfora como para decir que ese disco era como ese ismo, era esa etapa vital que iba a desaparecer en algún momento. Eu xusto pois fixen unha metáfora moi parecida con Pontes, que xusto pois bueno, tamén en referencia que eu son de Viveiro e xusto meu pai é do Barqueiro, miña mãe do Vicedo, que están conectadas aí por unhas pontes super chulas, que eso foi como o imaxe, o centro simbólico de simoloxía do disco. E xusto eso xuntouse tamén con que foi como, vale, sí, está moi ben, pero facer un disco ben e para facer novos vídeos e pagar as producións e para todo, hai que pagar, hai que soltar a pasta. Entón, xusto ese bravo estou traballando nun bar. E iso xa foi como O impulso final. o momento definitivo de, efectivamente non son un neno, sabes? Porque xusto traballar en hostelería na Mariña Lucense en meses agobiantísimos, pois foi o que me fixo como acabar de madurar e que motivou tamén moitos retoques finais dos temas en xeral e de algún en concreto. E si, eu creo que foi a partir de aí que dixen eu, vale, quero facer isto e pois foi progresivo, tiña xa escritos todos os temas, non sei, novembro ou así, xa tiña prácticamente todo, menos un par de detalles de un par de colaboracións que me quería xuntar cos rapaces para acabar de afinar, e nada, así foi. Traballar en hostelería, bueno, traballar xa deu un pouco, non sempre se di, pero é o punto definitivo para que unha persona se dé conta do que é o mundo real, non? Cando tes que gañar ti os cartos, traballar de cara ao público xa axuda a ver como é o mundo, porque cando tratas con outra xente, hostia, daste conta de como é a movida, de canta cousa hai por aí, pero traballar en hostelería, Sí, cuidado, xa é a etapa final de dicir, hostia, é o traballo perfecto, como dicías ti, non? Para dicir, xa non son un neno, estou na vida adulta, sí, e total, como é a vida adulta. total. Sí, total. Como ten un pequeño que é un rapero que me gusta moito, que é de Madrid, dice: ser hostelero en Madrid Sur é ser atleta, Rafa Nadal solo es un pijo con raqueta. Pois, pois igual. O sea, acabache de dar moitas veces a ter que tolerar, aprender a levar certas situacións, xa incluso a nivel mental de incluso, o sea, eu, por exemplo, bueno, este último ano estuve traballando noutro bar, que xusto, bueno, son uns chicos que levan o bar unha parella que xusto, bueno, son bastante amigos dos meus pais e tal, estuve encantado con eles. A mí o que máis me sorprendía era, especialmente el, a capacidad que tiña de controlar todo, o sea, porque ser un bon camarero, por exemplo, que moitas veces se desprestixa, é super complicado. Sí. E el tiña todo controlado, sabía cando se fora alguén dunha mesa, cando tal, controlaba todo, controlaba a cociña, é como, wow, moitas veces desprestíxase a xente ou se ten unha visión de que tal, isto ten un mérito que flipas. E si, eso si o xuntamos despois pois aprender a
a eso, a ter que poñer boa cara ou polo menos non mandar a tomar polo cu directamente a alguén que che está literalmente jodendo, pois sí, todo conta un pouco para no proceso de madurar e de saber o que é a vida real e saber tamén pois, canto costan os cartos, que eu sempre fui unha persoa que nunca faltou de nada, sempre tuvo unhas condicións económicas bastante boas, pero bueno, sí que é verdad que considero que nunca sempre soupen o que costaban os cartos. E hai moita xente que non. Moitas veces esa xente sí que fai falta traballar. A mí xusto por eso creo humildemente que non me facía falta, xa sabía que costaba moito, pero bueno, sí que é verdad que houve algún momento que foi como, vale, pois sí que costa. Ya, dos cosillas sobre esto, porque dicías que moitas veces se desprestixa, non, os camareiros, e creo que como dicías ti, injustamente, eu teño un amigo que leva sendo camareiro dende 16 anos, empezou en Arzúa, marchou para Santiago, veu para a Coruña. Acábote de perder. Vale, escoitasme agora. Sí, foi para Zúa, marchou para Santiago Sí, e aí foi parou. para Arzúa, marchou para Santiago, despois veu para aquí para Coruña, toda a súa vida traballando como camareiro. Creo que o traballo, se o quitas agora ese traballo, creo que morre en calquera outro sitio, porque creo que unha persona que a máis vale moitísimo para isto por o trato ca xente. E eu sempre o vía nun bar no que traballaba, cunha terraza con, non sei, 30, 40 mesas tranquilamente, e cando el estaba el solo por horarios ou circunstancias ou tal, e se enchía esa terraza, el era capaz de coller 6, 7, 8 mesas, ser capaz de coller todas as notas, pero notas moi grandes tal, e joder, que Sí, vale, sí, sí. será un traballo que non terás un beneficio como outros traballos, será un traballo que vale, non fai falta ter unha carreira para poder facelo, todo o que se queira, eso son cosas que é certo, pero hostia, joder, Sí, non no. é tan fácil e por exemplo, cuidado, facer un café con leite, que parece moi fácil, Sí. No, sí, sí, sí. pero cuidado facer un café ben No, non é feito. fácil. Para facer un café ben feito non vale calquera tampouco, No. Eu xusto non son... Nunca foi un dos meus fortes tampouco. Funciono, parte de dibuixos e tal xa non, pero de, bueno, cremar ben aí Eso o sí. leite, sí que... Eso sí, por lo menos. Pero, bueno, non é fácil tampouco, E depois o que dicías, o de gañar cartos, non? Porque sí que é verdade que todos cando eres pequeno, empezas a ser adolescente, claro, os teus pais te dan os cartos para comprarte unha entrada, danche os cartos Mm. para irte de festa, danche os cartos para tal, pideslle unha consola, compras a consola, tal. E sí que é verdade que de primeiras, todos creo que non somos conscientes cando eres moi noviño, non? Do que é, cando Mm. xa vas crecendo xa te das conta do que hai, pois como decías ti sí que eras consciente de eso e moitos o somos, pero claro, é moi fácil, non? Estar na casa, que che cheguen os cartos para comprarte unha consola, que digas, mamá, voy a sair de fiesta, dache 20 Mm. euros, pero claro, cando te das conta que esos 20 euros son unha semana de traballo para ter 20 euros para comer e tal, Sí, daste sí, conta de que non che chega para comprarte unha consola, nin casi para comer, aí cando claro, xa definitivamente eres consciente de, hostia, es que isto é moi difícil e hai que valoralo. claro. Sí, total. O noso mundo, o mundo da música, claro, é moi caro porque necesitas bueno, tes opción de comprar os bits por YouTube, que aínda así son caros. Ou se non, pagarlle un produtor para que che fael. Despois, gravar o tema. Pagar a grabación, a mezcla, o máster, todo eso. Despois, toda a parte das visuais. Se queres facer un videoclip, que xa é unha pasta que flipas, si, aínda que non lle faz un videoclip, se lle faz algo así máis tal, tamén son cartos. E é unha pila de cartos que che costa todo o tema e que tamén, o sea, tamén che costes os cartos, e a min costan os cartos porque eu quero facer o rollo profesional e quero intentar sacar cartos de onde poida ou gañalos por outros medios ou tal para poder traballar con xente profesional nesto e poder acabar tendo un resultado profesional que é o que considero que teño e sei que teño porque sei que me rodeo de xente moi profesional e que fai moi ben o seu traballo e que eso tamén en parte unha inversión, aínda que non é seguro que se che vaya, que todos os cartos che van volver, pero que de alguma maneira é unha inversión. Eu sempre falo do meu proxecto vital, e o meu proxecto vital é isto,
e teño clarísimos. Todo este ano estou preparando as oposicións, porque quero ser profe, e eso está moi ben, é o que quero que sexa o meu traballo, é esa tranquilidade, o tal. Pero eu o que quero é sacar a oposición e pillar cando poida unha excedencia para facer música a 5 anos. E para intentar poder non vivir para sempre, porque isto, por moi ben que che vaya, é moi pouco probable xa que poidas vivir durante X tempo, e imagínate para toda a vida. Pero sí, ao final é todo isto que falábamos dos cartos en inversión no meu proxecto vital, nalgo que lle vou poder enseñar o día de mañá aos meus fillos, de mira, teu pai fixo isto, escoita isto, cando teñen unha edad que podes escoitar, que hai veces tamén Sí, que igual hai cando cosas escoitan un que... sobrinho así que ten 6 anos de edad, non, sabes? Pero sí, entón ao final é unha inversión non só a nivel monetario de que che poido o día de mañá recuperar eses cartos ou non, pero sí a nivel de cultural e artístico que humildemente considero que É que, ademais, é unha cousa, porque vos, ti, non? Neste caso, estou falando contigo, non? Pero calquera dos proxectos que pasaron por aquí, calquera da xente que pode crear un proxecto musical, vos estás invertindo en isto, en todo o que dicías, nas visuales, porque, por exemplo, ti eres consciente de que esa xente tamén ten que traballar, e ten que comer, e é importante pagarlle a xente, non? Que non todo o mundo tampouco entende esta parte, pero ti invirtes na música como hai quen invirte en viaxar. Quer dicir, sí, hai total, literal. quen cada ano quere viaxar 2 semanas a India, 2 semanas a non sei que, e todos os seus cartos van para eso. Ti no teu caso, os teus cartos, home, algo viaxarás ou algo farás aí cos teus colegas ou tal, Sí, pero pero a maioría van para a música, que é o que a sí, ti te enche, que é o que a ti te apetece, como dicías, é o teu proxecto vital, que ao final, isto non vai solo de, lóxicamente, poder vivir da música ou que te escoiten miles e miles e millóns de personas, senón que ti, como dicías agora, que me parece moi bonito, que dentro duns anos lle podes ensinar a teus fillos e dicirlle, mirade, este é o que facía o voso pai con 20 anos, con 30 anos, este é o que era eu de novo. E eso o estaba pensando agora, eu que non quero ter fillos, que eu non son moi niñeiro, no? Pero sí que penso os que queredes ter fillos, que, joder, ten que ser moi bonito cando pasan os anos e poder ensinar algo como a isto, non? Dicir, mira, este é o que facía eu. E é precioso, joder, e ten que ser un orgullo que eso poida pasar. Co cal, oye, unha inversión boísima. Unha inversión boísima. moitas gracias. Con as palabras, e si, xusto o que dis dos viaxes é como literal, non me fun de viaxe eu que a miña parella e con os amigos non sempre dicen miña mãe, nunca vas a ningún lado, eu como, mamá, quero facer música, unha viaxe sonme o mellor 2 temas. Prefiero ter cartos para sacar 2 temas e non ter que sacalos cunhas visuais que se xaman unha Hmm. contelería. Prefiero eses cartos, non son multimillonario. O día de mañá, se me vai moi ben, xa me irei de viaxe. E gustame viaxar, as veces que teño ido con meus pais ou así, moi ben, me gusta moito. Pero é como, non é a miña prioridade. Hmm. Vale, non me vou de viaxe agora, non vou ir ás Canarias, nin vou ir a tal ni nada. Xa teño tempo toda a miña vida Sí. para, si Dios quer, ter algo de cartas e poderme ir. Agora o momento de apretarlle a isto, de poñer toda a carne no asador nesto, é agora. Si no, ese momento pasas. Hmm. Así que hai que apretarlle aí. E teus pais, que tes algunhas cuantas referencias, non? A Sí. carreira, o que pensan teus pais, ou a dicirlles, bueno, de tomar decisións e contarlles esas decisións, entendo que hai un apoio, non? Tamén por esa parte, hai un entender que, joder, creo que é moi fundamental, non? Tamén moitas veces, cando se emprenden estas cousas, non é imprescindible que te apoien os teus pais, os teus amigos, a tua parella nestas cousas, que o podes facer igual. Pero sempre é máis sinxelo, non? Cando sintes que na túa casa entenden que ti vas facer este esforzo. Sí. O sea, non, non por isto quero decir que si alguén non apoia os seus pais sexa o fin do mundo, ni moitísimo menos, porque se poden facer as cousas porque todo eso, pero contar co apoio, o sea, falo desde a miña experiencia persoal. Eu acórdome a primeira vez, porque eu, bueno,
como empecé no tema do rap e todo eso, era que cando eu estaba no instituto estaban moi de moda as batallas de gallos. Eu empecé a improvisar, tal, así que en castelán, ademais. Eh, entón gustábame, eu xa lle contaba aos meus pais, gústame isto, tal, non sei que. E despois empecé como o que falamos antes, a empezar a escribir algo, o sea, que non eran ni siquiera temas, moitas veces eran pues, simplemente escribir. En vez de improvisar, pues probar a escribir. Que tal, e de repente acórdome de ter o primeiro tema e tal, non sei que facelo. E a min nada, eu, como os pais, sempre tuve unha relación super boa, super aberta tal, pero ainda así, pois, polas cousas que pensas, cando eres un neno, eu iba a contar eso aos meus pais, pero con medo que me dixeran de mi Que má, fas, porque que moitas veces, fas? porque e tamén por outra parte, porque eu entendo que se tes un fillo que ten 16 anos e se vai meter no mundo do rap con moitas cousas que está relacionado ao mundo do rap, pois o mellor a min agora, pensando de mañá se o meu fillo, eu digo que teña cuidado, con toda a razón do mundo. Os meus pais, desde o minuto cero, que lles dixen que iba a facer eso, absolutamente a tope comigo. Despois, cando saleu o primeiro tema, mandando yo a todos os seus amigos e todo eso, en plan, como super orgullosos e tal. Este xusto falo deles neso. Por eso sempre digo que son un apoio fundamental e que me permiten, pois eso, ter toda a seguridade do mundo de seguir para diante con isto e que se non fora por eles, pois a miña situación sería máis complicada, seguro. Facer as cousas tal cual as estou facendo agora, pois non sería posible. Pero é unha sorte. Teus pais, o paso do tempo, non? Que Sí. ilustran este Pontes, este disco presentación que, como decía na presentación, valga a redundancia deste programa, pareceme un traballo moi interesante. O dixen no seu momento, falaba, por exemplo, cun gran amigo, con Borja Zeta, lle falaba do disco, e lle dicía que a min, lóxicamente, é un disco que terá as súas imperfeccións, é un disco que terá as súas cousas mellorables, como creo que o 99,9% de música que se fai, que toda a música, aínda que sexa moi boa, se pode mellorar, pero creo que foi unha carta de presentación moi potente, eu o dixen moitas veces, creo que non se nota moito que un primeiro disco, creo que ten un conxunto moi interesante de cancións, a música, as bases están moi ben feitas, a túa forma de compoñer, de cantar, as colabos, está todo moi currado, e é unha cousa que é moi boa, porque ti falas do paso do tempo, non te dicías que ese paso da adolescencia á vida adulta, da universidade, todas estas cousas, eu con 35 anos que teño agora mesmo escoitando este disco, síntome moi representado incluso agora mismo, é dicir, adaptando algunha letra non a outras cousas, pero que é un disco joder, o paso do tempo a todos nos afecta por moitas cousas este conta o paso do tempo, e plasmalo todo desta maneira chapó, e que é necesario tamén facer traballos desta maneira, non? Que hai moitos traballos, meterse con outros rapeiros, lanzar barras de outras maneiras, está moi guapo, pero tamén contar a realidade que ti e todo os teus amigos vivides, que é darte conta, pois, de que la vida adulta llegou. Sí, total. Sí, eso por unha parte, eu, sabes, eso entendo, por exemplo, que si ven chavalito que este en bachiller se escoita o tema de Pontes, pois non lle sona de nada. Pero sí que é verdad que, o sea, non lle sona de nada a temática, esas cousas que digo. Pero sí que é verdad que despois, pois, sobre todo, eu sempre, o sea, falo, que hai veces que falo, parece que teño 60 anos, parece que o meu abuelo que está sempre falando do vello que está e do jodido que está e de todo esto, sabes, que está de puta madre, de 90 anos está genial. Eh, pero eso, entón, por eso entendo tamén que haxa xente maior ou que por exemplo, o tema de Pontes saquei fai varios anos un tema cando morreu meu avó, que se chama Paparrexo, que tamén se fixera super tal, sí que creo que teño como esa sensibilidade a hora de escribir, de expresarme ben e facer, non tampouco porque o busque necesariamente, pero sí de facer que a xente pois conecte con eso e sempre pasame primeiro con Paparrexo e pasame con Pontes, de que hai moita xente que me conta, pois
escoitei ese tema e fíxome chorar, ou fíxome chorar a miña mãe, que hai veces que é como, bueno, por unha parte xa non sei nin que decir, porque moitas gracias tampouco, perdón tampouco. Sí, Non sei, hostia, de que eso é complicado que alguén che diga, buah, chorico un claro, tema teu, que como, gracias, pero lo siento, no, sí, sí. sí, ou tal, entón, creo que sí que teño esa sensibilidade, e isto creo que conecta un pouco con que, me digo que se dice dos nenos pequenos de, se fala como un home vello, pois eu considero que en moitas cousas da vida tamén falo como un home vello. Por eso tamén permite conectar con certos temas e tal, permite conectar con xente mellor máis moderna. Pero fíjate, tamén que falaba un pouco nunha conversa que se vai publicar antes que a túa con Festra, falábamos tamén deste tema, non, do mundo do rap, das letras, de que, bueno, o rap originalmente, non, está un pouco máis ligado e está ligado á reivindicación, a un pouco o tema da calle, pero que é importante tamén que o que fagades en rap ou en calquera estilo, non? Que o que se faga unha cousa que vexo moi clara, cada un fai o que quere. Volvo a repetir, son unha persona que non sei escribir, non compoño, non teño unha carreira, nin son quen para dar leccións. Pero agradecese moito que a xente escriba do que vive, do que sinte, que non collaste agora e digas unha canción, vou con mi coche, con mi Ferrari, con mis chicas, con Claro, non sei que, estás costando chegar no, a final de mes, sabes? Quer dicir, sí, total. que podes cantar o que queiras, cada un pode cantar o que queira, pero se agradece moito cando a temática que sexa, oye, se queres cantar de coches porque tes miles de coches, pois cántame de eso, non? Pero que cantes de algo que ti vives e que ti sintes, porque ao final ti depois tes que defender estas cancións diante da xente e non é o Claro. mismo defender unha canción X que non te representa para nada que de cantar algo que sintes, porque a hora de expresarlo cambia por completo. Sí, total. Aquí, bueno, quero decir bastantes cousas. Primeiro que nada, isto, gracias a Dios, ahora xa non o escoito moito porque é unha tontería, pero sobre todo ao principio, cando empezaba co tema das batallas, cos primeiros temas e tal, rollo, estaba como concepto en general, que eu creo que eso hoxe en día xa non está, como de la calle. O sea, no, es que a ti te falta calle, porque eu, por exemplo, en plan, pues bueno, sempre fui unha persoa, saquei sempre super boas notas, tuve unha sorte de universidade, foime todo ben tamén, 4 anos saquei a carreira, tal, non sei que, entón, como que, sobre todo ao principio, moitas veces sabes, pues pensan que eres un pijo polo que seña, Sí. que non teño absolutamente nada de pijo, pero sí que é verdade que, bueno, que tuve unha sorte de ter unha situación económica boa, que nunca me faltou de nada, ni muchísimo menos, pero estaba con isto de la calle que xa dicía, fa, vale, teño 16 anos ou teño 17, estou aquí estudando para segundo bachiller e non estou roubando ou non estou traficando. Vale, o sea, non digo, sabes, que cada persoa pues, ten unhas situacións que o levan por uns camiños ou por outros e que veía moito con todo eso. Pero por outra parte era como, joder, gustame o rap, gustame do que se fala no rap, ademais o rap é reivindicativo, sou unha persona reivindicativa, de esquerdas, que sabe o que tal, por que non vou poder facer rap? O sea, sí que non vou decir nada que non seña verdad, nin nada de, no, mi primo te pega un tiro porque no, os colegas non teñen pistolas, nin recojo un fardo en el coche, porque no, porque tampouco é verdad, pero estaban como por unha parte de, vale, di o que queres, pero por que non pode facer rap? O sea, por que non pode falar do que queira eu? Sí. Dentro dos contextos sempre, moi importante, no rap podese falar de todo, e aproveito agora e miro a cámara, no rap podese falar de todo, menos ser un facha, ser un fascista, porque o rap ven de onde ven, e que eu fale do paso do tempo de todo eso, non quere decir que eu deixe de saber de onde ven isto, e do camiño que ten isto ao largo da historia como música reivindicativa contra o sistema, e non como que está sendo ahora, que hai un par que van de antisistemas bueno, polo que van, porque ten a cabeza comida. Pero eso, moi importante, podes falar de todos os destes. E xa está, xa... como vexe a miña mãe, isto xa me bota bronca, pero Pero bueno, mira, hai que calcar momento é bon para decir. pero é importante dicilo porque justamente con Festra falábamos un pouco desto, non? Lóxicamente, como decimos, o rap está máis ligado á reivindicación, cada un que escriba o que queira,
pero sempre con esta limitación que eu vou facer túa o que dicía Festre e o que estás a dicir ti. Ti podes escribir do pasotempo, ti podes escribir a túa parella unha canción de amor, ti podes escribir unha canción de desamor boísima, un rap guapísimo, ti podes lanzarlle barras a quen queiras. Ahora, o que non pode facer é como esta tipa que non me... Cando falei con Sí, Festra sí. olvideime do nome e agora tampouco sei. Angie Corine, Angie Esa, Corine. que Sí, fai sí. un rap que está defendendo a Vox, que fala de dos malos que dos ocupas, os malos que son. Eso sí que eso no, porque aí sí que estás eso sí que estás faltando respeto a quen sentú as bases do Todo. rap no en España, no mundo, en todos os lados. Eso sí que No, é o que a todo. non ten sentido e eso sí que non se pode facer. O sea, Ainda, ainda bueno, porque xa, bueno, non sei cal é a súa trayectoria interior, pero xa se ve como máis un produto que sale agora para facer eso, ainda que, bueno, creo que ten temas de antes. Por exemplo, casos como o Hincho ou Suiteme, sí. que, bueno, tamén o público que escoita o Hincho ou Suiteme en 2025, pois claro. Pero bueno, ainda me mete máis peor no corpo de como se poden estar dicindo esas cousas e tal, que bueno, que tampouco é fácil poñer a liña, porque o sea, eu non son absolutamente nada conspiranoico, eu Hincho ten ten un tema inteiro de terraplanismo, de conspiración, de vacunas e de todo eso, e por unha parte tampouco sabes nunca onde está o límite entre vale, a liberdade de expresión está ben, e de outra de, wow, estás dicindo algunha cousa que como persoa pública tal, pero tamén como limites eso, eres un fascista del gobierno del PSOE, entón hai que ter cuidado e non é fácil tampouco discernir esa línea, pero... O que está claro cara onde hai que pensar, cara onde hai que pensar o que cousas non se poden pensar, máis ben, xa non en cara onde pensar, Claro, sí, sí, que eu sí, sempre o digo, e con isto xa pasamos a quero falar tamén das colaboracións, non, pero sempre digo que ok. lógicamente cada un pensamos como pensamos e demais, pero hai cousas que non son entendibles, é dicir, ti podes ser un poquinho máis de dereitas, pero a mí non me podes Sí, defender pensamentos terraplanistas que non teñen sentido, que a ciencia está aí claro. e non me podes defender outras cousas. Sí, bueno, aí tamén entra eso xa é un eixo paralelo que hai moita xente tamén de esquerdas Sí, que sí, tal que eso tamén é curioso. tampouco me quero meter aí No, porque eso xa é un follón, isto nos daría para pero moitas horas sí, e sí, meternos en fregaos sí. que creo que nin ti nin eu No, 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 queremos nin non vai mal. precisamos, que o falaremos un día cunha caña ou un café Perfecto, aí, pero aquí non que eu quero vivir perfecto, tranquilo e non quero eu perfecto. non quero ser eses podcast de 4 fulanos aí sentados que se van virales por estas cousas, non, a mí eso non me interesa, a min Sí, no, interésame no. máis a vida, enxer a vida e a música, e interésame o que xa ti comentaches ao longo da conversa varias veces, que é unha cousa que a mí me maravilla, que creo por experiencia, por lo que coñezo de moitas bandas, de moitos grupos e da escena galega, que hai moitos amigos no mundo da música, moitos xente dun grupo de outro que se leva moi ben e tal, pero no xénero, e isto sei que o meu colega Vol non lle gusta moito que eu fale de xénero urbano en xeral, non, pero é o máis fácil que para englobar, creo. Teño os máis ou menos, pero tamén lle chamo porque senón non sei nin como chamar. Así Por que aí, que é moi adiante. complicado, non? Entón, dentro do xénero urbano, creo que onde no rap, sobre todo tamén, non, históricamente, onde máis se ve o compañerismo, onde máis se ve o apoiarse, onde é máis fácil ver colaboracións, ti no pop ou no rock, ver dúas bandas colaborando, é unha cousa moi complicada e en cambio Por motivos logísticos tamén, o sea, pues, o noso permite que sexa sí, fácil. depende, porque a veces cun cantante dunha banda pode colaborar con outra, quer dicir, a veces se pode facer Claro, máis cousas. Creo que moitas veces claro. hai, creo que hai máis egos en outros xéneros, me parece, e isto voume calar porque igual é un melón que tamén moi curioso, pero joder, no vosso caso hai un pouco máis de relación, non? Ti no teu disco, por exemplo, dunha maneira ou outra, sexa con producións ou sexa rapeando, están Juli, Volverio Fendi, Rodro, Petrovski, Willow HZ, Jones, Kid Mount, Sky J, o sea,
que nivelaco de xente que participa no teu disco, xente que, como dicías, ou son compañeros de piso, amigos, ou acabaron sendo amigos a raíz da música, que eso me parece Sí, total. un premio, o sea, eu sempre digo, o éxito Sí, é, as cifras axudan a ter éxito, os cartos axudan a ter éxito, pero ti xa te levas amigos do que estás a facer sí, total, musicalmente. total, total. É como outro día, o sea, xusto con Xian, o sea, con Xian Pais, Nove Louro e Fabio e tal, coñecinos, xusto, fai non moito que me levo con eles, un ano e pico e tal, desde que quedamos por primeira vez e tal. E, por exemplo, Xian, agora, estamos os dous opositando, estamos todos os días na Conchi, xuntos, os dous aí chapando. En plan, é a persoa que coñecín, por exemplo, a través da música, que xusto tamén se dan circunstancias persoais de que, bueno, a miña parella é de Louro tamén, entón xusto aí como aí que me levo máis con eles, pero sí, danse, eso é a polla, poder ter outro día ainda estábamos eu, Xian e Willow, e fixemos unha sala e pasamos de puta madre, casi todas incluso eran colegas de algún dos tres, porque tal, foi a polla, ao final é algo que te levas, independentemente dos cartos ou de todo eso, ou do que fora, e tamén o bonito que te levas, e con todos, con Kid Mon, que está agora en Madrid, con todos, con Jota, que é o meu manager e produtor e tal, con todos. É a parte, sin dúbida, máis bonita de coñecer xente, de estar con outras persoas como Papaquino, por exemplo, tamén, que vin que suixo de un Tabadel, que é un chavaliño de puta madre, que estuvo con nós tamén no bolo, non quero decir máis porque non quero olvidar de nadie, pero sí, é sin dúbida das partes máis bonitas, quedar para facer música e porque non a facer música tamén, porque ao final acabas facendo amigos por outras cousas. Pero sí. Mira, todo o que non me aches, a ver se consigo cuadrar con Xian, que xa falamos no seu momento para tamén conversar e tal, Sí. e non dimos cuadrado. O resto creo que todos pasaron por aquí, menos tamén Willow, que tamén estuvo aí falando xa Ah, con el, a ver se cuadramos para o ano que ven, legal. que veña por aquí. Pero joder, que me flipa, o sea, me maravilla esta posibilidad, non? Dicías este concerto outro día en Santiago, que estive vendo vídeos esa sala aí, creo que foi na Moon, me parece. No Sonar, no Na Sonar. Sonar, perdón, na Sonar. Vi uns cuantos vídeos, armouse unha gozadera Pues está, curiosa, eh? sí, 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 total. Total, estaba petado, estaba petado. Eh, can- Pasan estas cousas, dime, dime. Sí, no, iba a decir que, joder, que tamén está guai porque eso, te xuntas para cantar, sabes que vas ter os teus colegas e despois estás o público, pero xa estás cantando arriba dun escenario cos teus amigos, estás compartindo escenario que a xente que Sí, aprecies, total, que queres. total, total. Sí, sí, sí. E despois estaban, era simpatiquísimo. Empezou Xian, estaba Willow en primeira fila, eu en segunda, berrando, que xa chegamos casi sin voz aos nosos. Despois estaba eu, todos os chavales aí tamén. Fixo Willow o seu, estábamos nós tamén. O sea, a, a pirola. Que iso ven tamén moito de estar con Willow, hai moitos temas de Willow que me sei que ele se sabe meus, de que temos coincidido en concertos random que había 4 personas, entón o público teníamos que ser nós, sabes? Eso tamén pasa de cando en vez. Pero bueno, espero que cada vez pase menos, e cada vez vai pasando menos, Que importante tamén, porque está bastante grande. de todas formas, vivir esas etapas, eh? De esos concertos nos que hai 4 personas, hai 3, hai 10, No, sí, outros que de sí, repente igual sí, fas sí, con 100 personas e o siguiente fas con 5, tamén sí, total. curtirse, falábamos ao principio, non te preguntaba por como cambiabas ti, por como era a industria e demais, tamén darse cuenta de que isto é un sube baixa que oxalá cada vez sexa máis sube, non cada vez, pero Sí, que sí, non sí. sempre vai a ser todo tan bonito como pode Sí, ser no, unha no, claro. noite específica e hai que entendelo e saber que non pase nada que non quere dicir que de repente xa No, sexas o peor artista que hai no mundo. completamente, hai moitas circunstancias que poden facer que un día haxa moitísima xente que xa foi para verte, ou que ao mellor non foi para verte, pero está aí, te quere ver e o pasa guai. E tamén ao mellor outro día, pois, tenos pasado un millón de veces, dir a un sitio que ao mellor hai uns varios que sí que te coñecen e tal, e despois hai uns poucos que están aí que lles apetece verte, e outros que non lles apetece un carallo e tal.
eso tamén é a maneira de ilo levando e de todo, que non é fácil, sabe? Pero bueno, pouco a pouco, indo, eso, pasando por esas etapas, sabendo tamén o valor que ten, por exemplo, pois poder encher unha sala e cantar un tema que os sete xente, que flipa a miña mai, o sea, a miña mai eu fixo o meu primeiro concerto en 2021. Tiña 3 temas sacados e chamaronme para cantar no Barqueiro, xusto máis foi a pirola, porque viñeron uns meus amigos de Santiago, tal, non sei que, estamos no Viveiro. Pero miña mai ten preguntado 1000 veces de tal, non sei que, estou en calquera sitio random que me chamaron de casualidade, tal, non sei que. E miña mai, que tal o concerto? E eu, bueno, ben, paseino ben, pero a xente tal, non sei que, outros igual, moi ben, tal, non sei que. E, por exemplo, en julio deste ano, que foi a Conservera, estaba a miña mai, estaban os pais, viñan os meus abuelos, estaba cheo, miña mai cunha flipando de que a xente se sabía os temas, sabes? E tal, entón, pois tamén é un orgullo, é algo a valorar que a xente se mova por ti, que a xente paga unha entrada por ti, que a xente, pois eso, queira escoitarte, vai a escoitarte, che dé todo o apoio, que é algo polo que non podo estar en absoluto máis agradecido e que, sobre todo, mellor si desde que empezara fora sempre así, que sí que é verdad que non me podo queixar absolutamente para nada, por exemplo, do apoio da xente ou, por exemplo, co tema de compartir redes sociais e con todo eso, que sempre, o sea, nunca tuve nada de hate, sempre foi como todos os chavales super volcados, que hai veces que flipan, chavales que cos mellor casi non falo, E e xusto comparten aí. hoxe sube un tema, compártenmo, entro na conversación e a nosa conversación é todo deles mencionándome e eu dándolle as gracias, sabes? Que é como, joder, que valor ten, e que Sí. eso desde o minuto cero, é verdad, pero sí que é verdad que, por exemplo, pues, cos temas dos directos, pues, tamén non podes pretender que si eres Xosé Maceda, sobre todo, mellor, pues, fai un par de anos e lle toca ir un pueblo random, pues non vai estar supetado de xente, a xente non vai saber quen eres. No, Entón, por eso está en ir queimando esas etapas pouco a pouco. e depois que hai que entender tamén que unha cousa que os artistas tamén tedes que ser conscientes que hai circunstancias que ao final, pois, igual ese día alguén ten compradas entradas dende fai 4 anos para ver a Bad Bunny, por exemplo, ou para non sei quen, ou actúa outro artista. Eu, por exemplo, mira, esta semana na que estamos grabando, o mismo día que teño o concerto dun amigo como é Atún Blanco que vai actuar nunha sala na Disfrutona de Orzán, actúa o meu amigo Atún Blanco. Noutra sala daqui da Coruña actúan as miñas queridas adoradas Leria, que tamén son amigas, cun grupo de Madrid que cando estiveron aquí non os puiden ver, tamén son amigos que pasaron pola Canle. E tamén toca outro grupo na sala Filomatic que fai rock, que me invitaron a vente a ver o noso concerto, tal, que nos molaría. Claro, a mesma hora, na mesma cidade, pero a mesma hora todo. Claro, vou ir a un lado, igual ao outro non podo ir, claro, porque non podo estar entre sitios a vez. Ou algunha vez que ter actuado, por exemplo, un grupo 99, actuaron aquí, sempre me coincidiu que tiña entradas ou iba a cubrir para Mundo Sonoro un concerto a outro lado. Claro, a veces tamén as circunstancias impiden que a xente vaya a todo, porque non se pode tampouco. La vida é la vida, a vida adulta, non? Que falamos. Ou é eso, nós este concerto fixémolo un xoves en Santiago, está todo o mundo. Se ese concerto se fai un venres ou un sábado, ao mellor sí que, o sea, polo menos a xente que estaba aí, ao mellor solo estaba o 60%. Sí. Pero habería moita xente que ao mellor si podería vir e non puido por ser de semana, e moitos outros, pues, xente que vive en Santiago de semana no fin de baixar a casa. Sabes? Non se nin se pode saber, nin se pode controlar, nin nada, é algo que hai que lidiar. Defender os concertos como se estivese a sala chea sempre e sempre, sí. E a crecer, mira, ti dicías agora, porque quero falar de dúas datas xa para ir reenfocando o final da conversa, dúas datas que tes confirmadas. A primeira, que a cal vas a rematar o ano, xustamente falabas de La Conservera, de Viveiro, dese lugar magnífico que hai que poñer en valor o que está facendo esa xente, porque un lugar onde hai comida, un lugar onde hai bebida, un lugar onde levan proxectos máis consolidados, están levando proxectos menos consolidados que están empezando fai 2 días, proxectos de versións, proxectos de humor, están facendo unha programación da hostia e hai que poñer en valor o lugar, porque aparte ali en Viveiro, na Mariña, que non hai tantos sitios onde poder disfrutar de cousas como esta.
ti actuaches e volves agora o 26 de decembro xunto con Kid Mount a poñer casi o peche casi das campanadas, non? Como casi que guai, dicía que fora especial ese concerto que atuanei aí disfrutando, vendo como estaba a xente, que aparte os vídeos era unha locura, que guai volver e facelo cun colega nesta ocasión especial, Genial. Foi desde a primeira, o sea, xusto entereime de que iba a abrir un sitio tal, que me mandou miña irmá, e dixen, que guai, tal, non sei que, despois falaronme, e foi como, vale, necesito, ademais, porque xusto nese momento, sí que é verdade, despois do disco dar algún concerto e tal, pero, sabes, non o era, bueno, eu son de Viveiro, vivo en Santiago, o sea, vin dar os concertos tanto en Viveiro como en Santiago, daros na casa, daros en algún outro sitio, pues e tal, era como, necesito dar un concerto na casa e tal, quero dar un concerto en no Brau, porque no Brau está todo o mundo, porque claro, se non un concerto este sábado, por exemplo, en Viveiro, hai 4, porque non sí. está xente pois marcha ou ten un facer e tal. E foi como, necesito eso, necesito facer un concerto, ademais era como a xente sempre do seu apoio todo eso, pero sei que agora, se fai un concerto agora, vai haber xente, e vai estar a xente a tope. Si que é verdade, non me esperaba que houbera tanta, nin que se acercara tanta xente diferente, e que eso que foi, que estuvo super ben, e eso foi, a verdade, un placer, e tanto toda a conserva era tal cual está montada, pareceme algo xenial, e algo que tamén lle dá vida á nosa vila, non só no Brau en Navidad e Semana Santa, que son as datas as que a nosa vida xa ten vida, na nosa vila xa ten vida, sino que están sempre facendo cousas, sempre poñendo actividades e todo eso constantemente, que tampouco é fácil No. empezar un sitio de cero, ademais co rollo innovador que teñen e tal, pero bueno, que están aí facendo unha labor super guai. E nada, pois volver xusto ademais con Kid Mon, que ademais xa veu, cando foi o meu concerto, viñeron prácticamente todos os chavales viñeron, que ademais, que parece unha tontería, pero que Viveiro, do sitio de Santiago está a 2 horas, que é do sitio que Mira, máis cerca viña. parece Che digo do resto. non é unha tontería porque eu quero ir, non vou ir a poder ir ás 3 datas nin de coña, quero ir o 13 Claro. ali, quero ir o 20 de decembro tamén, e quero ir o voso día, me molaría ir, pero claro, eu ahora mesmo non podo conducir por tema de saúde, porque teño un ombro jodido, non podo conducir, claro, e dende a Coruña a Viveiro, Pois desde Coruña é o sitio máis cerca. claro, e aínda así, se quero coller, por Imagínate, exemplo, o sí, bus, sí, sí. podo pillar o directo, que creo que as 2:30, entre semana e tal, pero se non teño que ir a Ferrol, de Ferrol a lá, as comunicacións son horribles, o sea, que a xente vai Sí, ali, sí, que a sí, xente sí. vai a Viveiro, que isto Sí, é en tela, sí, que estamos sí. estamos a 2 minutos, como quen di, pero as combinacións para moverse en transporte público... Ese día viñeron prácticamente todos os rapaces e xusto o Kid Mound veu desde Santiago e tamén pois apoia que poida vir e poidamos compartir escenario como tal o día 26 e eso, a verdade é un orgullo e bueno, do resto creo que van vir moitos tamén porque estes apúntanse a un bombardeo, se non teñen é o que facemos sempre, se non temos motivos ou tal, se podemos ir ao do resto, pois sempre intentamos ir, que é pois o mellor, porque ao final todo isto forma parte tamén dun movimento do que todos somos parte e de que está crecendo en xeral. Pois eu ese espero ir, creo que das 3 datas creo que é a máis fácil para poder ir, que a máis creo que teño xa mañá onde dormir tamén, o sea que espero poder ir Vale. porque aparte nunca fun a Conservera, estiven no Resu, pero Sí, pero non non ali. entrei ningún día deses na Conservera e tal, e teño ganas de poder verla porque aparte, joder, o que dicíamos, non? Ten unha programación moi guapa, fai cousas o bingo que fai aí con Marisa, fan moitas cousas Sí, sí, distintas sí. que ten a valorar, e a segunda data faime moita ilusión personalmente a min, da que quero falarche, que o Osa do Mar, onde tienes un dos 3 primeiros confirmados xunto a West SRK e xunto a de Pedro, que me fixo moita ilusión cando vin as confirmacións e vin que estabas aí, que, joder, o Oso do Mar
sempre direi que é o meu festival favorito por riba de todos, é un lugar onde me sinto como casa, Diego e toda a xente da organización son maravillosos, e entendo que para alguén como a ti, alguén da Mariña tamén, pois actuar nun lugar como este, que aposten por ti tamén, aparte como primeira Sí, sí, sí. confirmación do festival para acompañando os primeiros abonos á venta, tamén ten que ser especial, que te anuncien así e que conten contigo. Completamente. Completamente. Un orgullo polo que lles estou super super agradecido desde o minuto cero, que contaran comigo, que quixeran tamén que podía ser perfectamente que sería completamente normal que contaran comigo e que de primeiro non me mencionaran a min, Sí, podían porque anunciarte tampouco, o último nome que se anuncia no, en claro, calquera cartel de sí, claro, está aquí no, más ala, xa está, venga, pa diante. pero tamén que, joa, pues que me den esa importancia, ese, por exemplo, que é a tontería, pero fixeron o vídeo este Despois, promocional que van cos posits e xusto foron moveros hasta o Barqueiro, que desde Burela é media hora, bastante máis de media hora, e foron á ponte para presentar a esa, parece moi genial, con eles super ben, a dous deles coñezos en persoa tamén, e moi ben, e nada, un orgullo total. E teño moitas ganas, tío, porque nunca estuve en Noosa, porque xusto hai un pouco de conflito de intereses con outros como os pais, porque xusto no Barqueiro hai sempre a patrona, hai unha festa que é a noite meiga que o venres, e a patrona que é o sábado, e sempre coincide co Osa do Mar, e xusto este ano hasta foi bonito porque eu estaba na patrona, porque estaba con os pais e tal, e xusto anunciaron eso, e foi como, bueno, o ano que ven non veño. Non pasa nada, non a pasa ver, nada, porque non pasa nada. é por ir a tocar nun festival, Claro, claro, un claro, festival que claro, está ao lado da claro. casa, pero bueno, é un festival, oye, xa está, non pasa nada. Sí, sí, sí. A No, patrón non vai genial. entender. A patrón non vai entender. No, total, total, total. E no, faime tamén moita ilusión, e sobre todo teño moitas ganas de ir, porque coñezo moita xente, bueno, ainda estuveron este ano no Belouro, que estuvo con Xan, estuveron con Fabio, que xa me dixeron que é genial, e coñezo a moitísima xente que foi como público e que di que é dos seus festivais favoritos e que sempre pasa genial e que todo, e a verdade que teño moitas ganas de ir para o ano que ven a ver como vai a cousa, pero sí, teño moitas ganas e espero poder disfrutar moito, que estou seguro de que sí, sobre todo que vai moita xente tamén de Viveiro e tal, se me dixeron que iban coller entradas para allí, é un orgullo e teño moitas ganas. Eu xa che digo, por a miña experiencia que fun a moitos festivales, quedame moitos por ir, pero é dos festivales para que no cal os artistas tedes, me parece, a mellor posibilidade, os artistas novos, o mellor lugar para poder actuar, porque é o sitio onde o 95% da xente que vai respeta o que está pasando no escenario. Aí a xente que pode falar un pouco máis ou menos, que eso pasa en todos lados, Sí, pero a xente escoita e quere vivir a experiencia de estar descubrindo un novo artista. Pasou, por exemplo, este ano sí, con as Liñas del Corro, que a mm, mí moita xente, moitos amigos meus que estaban ali, que non as coñecían, fliparon, a xente está mm, atenta ao que está pasando. O de Nove Louro foi unha bestialidade o que pasou con el sí, ali, e despois como se mostrar dos artistas que sei no de primeira man que se fai ben e non sei, mola aparte, mola medio o festival, eu sempre falaría moi ben deles por isto que están a facer, porque non é tan fácil lanzar un cartel con un nome así moi potente como é o de Pedro, pero con dous nomes como The West ou o teu, mm, que sodes a priori, según a industria, os que menos mm, axudarían a vender un festival, e neste caso a xente dosa di, no, a nosa filosofía sempre foi apostar por talento novo, por talento da zona, por talento da Mariña, que eso mola moitísimo que o sí, fagan, sí, sí. e aí está, e joder, eu teño moitas ganas de que chegue, teño moitas ganas de saber o resto do cartel, pero teño moitas ganas de que chegue ese día para ver vos alos, porque estou seguro que no teu caso, como dicías ti, vai a ser especial. Vas perder as festas do vaqueiro, La patrona, o arqueiro, pero bueno, son cosas que pasan, son cosas que pasan. pero No, oye, digo, si a carreira vai para arriba e cada vez tes máis bolos, vas perder moitas cousas, vou pero perder moitas, si vas teño que perder, non pasa nada. Pero bueno, que teña que Pero ser. sí, Mira, por ir rematando,
que máis vamos a ver ou como se plantexa o 2026? Falabas dun novo disco aí que, bueno, que tiñas en mente Sí, traballar, supoño como todos. Lóxicamente esta pregunta é unha pregunta que é moi difícil que respondades, non? É un pouco parecida a de como te valoras ti, que é difícil respondela, pois sí. este é o mismo porque os plazos son os plazos, depende de moitas cousas e non se pode dicir todo, non? Pero como te Sí. plantexas o 2026? Ben, con moitas ganas de que non pare isto, de aproveitar o tirón. Teño que mirar como faigo, porque tiña estar nas oposicións, entón vai haber aí uns meses que tamén a Com- verdade que agora lle estou apretando un pouco máis a música porque sei que despois non lle vou poder apretar, entón dentro do posible a ver que tal. E nada, a nivel colaboración vou seguir sacando temas, por exemplo, eh, máis vou gravar dentro de un par de semanas un tema con dous dos que mencionábamos moitas veces aquí, non vai parar eso, a tema de, por exemplo, participar en discos de outra xente, creo que mínimo tres, espero que sallan en 2026, que tamén falamos aquí. E despois a nivel xa máis persoal, contando con colaboracións tamén, vou sacar un EP durante este curso. Espero que relativamente rápido, estou rematando a parte de composición, entón hai que mirar para cando pode sair, quero que intente sair un pouquiño antes do que saiu este disco, que este disco saiu en maio. Claro, por exemplo, para o tema de datas e tal, pois non é moi fácil, porque esas alturas de ano xa está todo máis máis pechado veñido. todo, sí. Por eso precisamente quero intentar un pouco antes. Nada, decir que isto tampouco quero ainda tal, vai ser un cambio, o sea, ese EP vai ser moi diferente a Pontes, non vai ter prácticamente nada que ver, é un cambio a outro xénero barra liña xenérica diferente que quero probar e que además dun xénero que non fixen nunca e que vai ser solo ese EP de eso. Nada, a ver que tal. E seguir pa diante, xa con vistas a... Bueno, ese xénero non é rap, pero con vistas a non deixar de rapear nunca, porque de verdade o que me gusta, e ainda estaba outro día, estou preparando un tema para un dos discos estes, que bueno, que vai ser como se chama, dos adiantos deste disco, Hmm. é un tema así de rap tal, e xusto está escribindo, é como, joder, é que me gusta moito rapear, o sea, pode facer outras cousas e tal, pero Pero rapear, rapear é o que máis. por moito tío mellor non tal, rapear é o que máis me gusta, é o que máis, sí, o que máis. Entón, eso, non podo dicir moito máis, eso, preparar xa, espero durante este brau, por primeira vez, aprobe ou suspendo as oposicións, vou tomar libre para min, entón espero durante este brau poñerme a full ca música e preparar xa un traballo longo para que saia durante o curso seguinte, outro que sexa tamén diferente, pero bueno, teño que, agora estou unha vez acabou o disco, por exemplo, empecé pois a facer bastante pois, unha etapa así un poquinho máis experimental, os temas que están salindo agora, que eran de xéneros pois, como non tocara antes ou tal, nada, seguir un pouco nesa liña, sobre todo eu sou unha persona que, por exemplo, para facer un disco, pois teño que ter moi claro o que quero decir, teño que plantexarme en eso, teño que seguir facendo temas diferentes, saber exactamente que vou querer, en que liña quero que vaya, e nada, todo eso. Pouco a pouco xa se irá vendo, a ver como van saliendo as cousas. Haberá que estar aí, lóxicamente, atentos ás redes, aos Pero TikToks, que sí, a todos os lados si no pérdelo. para ver o que vai a vir. Simplemente dicir que aplaudo dúas cousas que dixeches, xa che vou facer as últimas preguntas, pero aplaudo o que vayas a sacar un EP totalmente distinto ao que estás a facer, porque sempre direi que os artistas cando estés nunha época emerxente, unha época inicial de carreira, ou como se queira chamar o momento no que estás ti, época underground, ou como se queira. Este é no momento perfecto para experimentar, para probar, para sair da zona de confort, que é moi bo sair da zona de confort tamén, igual que na vida, tentar
explorar outras cousas porque nunca se sabe, non? Onde podes encontrarte máis cómodo, onde podes querer facer máis cousas, co cal aplaudo eso, e depois o que dicías, unha vez que pasan as oposicións, pase o que pase, tomarte un descanso e relajarte un tempo para ti, porque falábamos antes dos Sí, camareiros, pero preparar unhas oposicións sei no por... Eu non as, o mismo, eu parece que non me vi nada neste mundo, non? Pero eu non estudiei oposicións, nin preparei ninguna, pero teño suficientes casos cerca de xente que as preparou y joder, o que queima sí. eso Queima, queima. tentela, Queima, que de todas maneiras, o sea, vai ser de que me vou tomar o grau libre de non traballar, pero se me poño ca música, vai me dar a Hombre, pila de traballo tamén, que claro, pero vai eso vai ser ser libre de todo porque non podemos estar libres, pero non, ese non se traballo pode parar. pero ese traballo vas a levar moito mellor que ter que atender 50 mesas no bar, seguro. Sí, sí, en parte sí, pero tamén hai partes que non, a mí no, a tema mental e tal, me non disfruto demasiado, o sea, cando disfruto, disfruto moito, pero cando Su- tal, son persona que se raya moito e que tal, e que hai veces que non... O sea, por exemplo, estas semanas estou, bueno, un par de temas aí, así que é verdad que cando estás, o sea, a mí non hai, para mí non hai mellor momento que estares, por exemplo, compoñendo un tema, ou moitas veces non eu solo, con algún amigo ou tal, si nos poñemos e xusto cando tocas a tecla perfecta e de repente todo encaixa, de repente como tal, eso é genial. Pero eu tamén, por como son unha persona super rayada, lle dá moitas voltas ás cousas e que tal, e tamén hai moitas noites que me vou jodido para a cama, pero bueno, ao final isto é parte do que facemos e bendito problema tamén estar rayado por ter que facer eso e poder seguramente pois tomarme o brau de non traballar este brau para tamén liberarme un pouco da cabeza ou que o traballo sexa ir a non sei que sitio tocar, unha só. Pero aínda así como é a mente, O sea, Sí, sí, que sí. eu son unha persona moi rayada en xeral tamén e te Mm, entendo perfectamente o que estás a dicir porque a min pásame e o que eu fago é moi, se falamos de underground o que eu fago é moi underground e eu non dependo de nada nin nadie me exige nada, como a ti non, pero bueno, que eu xa estou nun punto claro, pois todavía máis baixiño e non pasa nada, pero eu me rayo moitas veces con cousas de, a hora de preparar, de gravar ou non sei que. E é jodido cando faz algo, a mí me encanta facer isto. O sea, eu sigo facendo porque disfruto moitísimo co que fago, pero é jodido cando algo que disfrutas que é o teu hobby non, sí, non o disfrutas ao 100% porque queres ou porque o queres facer moi perfeccionista ou porque ves que te está costando máis ou porque ves que hai cousas que non controlas. E aí a sí, mente, total. cuidado, Total, ou porque me sinto mal, o mellor estuve no día na biblioteca e, pô, va, despois chego tal ceno, poño por a noite a escribir. Hai veces que o mellor outro día estaba reventado, dixen eu, fa, no, vou, cenei e tal, e tomei na cama e intentei dormir. E non daba a dormir, non daba dormido, estaba sentindo mal, e eran as 2 da mañá, e collín o móvil, así tomado na cama, puxeme o principio dun tema que estaba facendo, e foi como, pum, ala, xa me fixen un colacao e xa me puxen a escribir, porque tamén me sentía en parte un pouco mal por non estar aproveitando ese eh. tempo, ou por decir, buah, levo unha semana, non vou decir nada ningún dos temas, estou aquí perdendo o tempo, e teño que espabilar porque me pilla o toro. É parte do proceso. Si son as nosas cabezas os seres humanos que eu creo que se non Sí, sobrepensamos as cousas non somos nós. O sea, sí, total, está total, claro. Mira, total. últimas dúas preguntas, último bloque, dous bloques de preguntas moi Vale, rápidos, xa non chego a roubar moito máis vale, tempo. O primeiro deles, perfecto. falamos de colaboracións, falamos de xente que a cal o pasas ben, toda esta xente que a cal disfrutas en riba do escenario, pero quero agora, claro, pedirte que me fales de artistas de aquí é máis complicado por todo o que estamos a falar, por toda esta xente, todos estes amigos que rodeas, entón esa pregunta Mm, vamos a obviala para que así non teñes que vale, elexir entre un e outro vale, e perfecto. así non hai que elexir e non pasa nada se tes algún bif que sexa por outras movidas e non pola miña canle vamos a deixalo aí Perfecto, pero fora da perfecto. escena galega fora do que temos aquí que xa máis o nomeamos moito durante esta conversa. Cales son os artistas ou os proxectos que máis te están chamando a atención, que tes aí en repite, e que son, bueno, entre comillas, imprescindibles? Pois non podo deixar de nomear, por exemplo,
aos artistas que máis me marcaron e que especialmente no relacionado co rap, como son Il Pequeño, Ergo Pro, Joque, Dano, toda esta escola da música urbana, neste caso máis tirando para o rap en castelán, que marcou todos os últimos, o sea, de chavaliño escoitaba máis sempre a través do tema das batallas de gallos e tal, conectei moito ca escena de Argentina, con Duki, por exemplo, que me pillou o fenómeno fan cando tinha 15 anos, sou super fan de todo eso, e que sigo sendo, ainda que xa non escoite moito do que fan e tal, pero tamén foron moi importantes estes todos os que nomeo, tamén escoito moitísimo a Glosito, que aínda que moitas veces na temática, na ideoloxía, en todas as cousas non estou para nada, non para nada, pero estou moi lonxe do que el pensa, pareceme un animal total, e estou moi olvidando. Ahora tamén estou escoitando moitos chavales que están facendo reggaetón, que están salindo ahora para diante, Xillo, Fernández, La Diferencia 2006, que é como o que está de moda ahora e que son increíbles. Despois tamén referentes históricos como pode ser Young Beef, que tamén me gusta bastante. E índome un pouco desto sin ter absolutamente nada que ver, a persona que mellor vin escribir, mellor vin compoñer cancións na miña vida, que é Fito, Fito e Fitipaldis, que escoito bastante, que hai veces que vou así pola calle todo en chándal, ca gorra, tal, non sei que, os cascos con cara de mala hostia, E vas escutando o Fito. estou escoitando un tema de Fito, sabes? Pero sí, agora estou me olvidando de moito, porque estou agora pensando, que estou escoitando? Non me acordo, o sea, non me sale agora, pero estes son os básicos da miña vida. Sorpréndeme e encántame o de Fito, que ao final todos podemos ter o noso estilo marcado, as nosas cousas, e sempre hai ese artista Sí, ou sí. ese grupo, ese proxecto que se escapa do que máis chamalo do que é habitual, pero que é imprescindible tamén, que eso... Sí, polo que levo escoitando no coche toda a vida. Fito, Sabina e Serrat, basicamente. Despois de outros e tal, máis temas puntuais, pero de ter discos enteiros e de escoitalos no coche, eses que son máis raperos que moitos dos que dixen antes. Sí, é que buah, ser un melón Sí, pa abrir. ese xa é outro mellón, Mira, sí. é Sí. como unha conversa que todavía non se vai a publicar cando se vexe esta, pero que falábamos un pouco desto, do que é punk, do que é tal, falábamos de que hai artistas que non son punk en canto a estilo musical, pero que a súa actitude e Sí, a son moi súa punk. forma de vivir a vida son moito máis puncarras Sí, que un grupo que vai, sí, somos sí, os máis punky, eres sí, un sí. pijo de malasaña, o sea, Total, que total. eso daría para moito máis, pero sería un... Eu, mira, cando me la sude todo por completo e queira xa que todos pronto un día vou empezar a facer podcast de abrir estes melóns e ver o mundo arder, que estaría Madre guapo. mía. Mira, último bloque. Vale. É un bloque que eu facía na anterior tempada, nas anteriores tempadas, que o deixei abandonado, pero que estou no volvendo a facer porque creo que é importante que a xente sepa se eres un psicópata ou non eres un psicópata. Vale, son preguntas que poden parecer unha tontería e en realidade son unha Vale, estupidez, pero que teñen unha base científica que eu contratei a vale, universidades como a Universidade do Barqueiro, a Universidade de Viveiro e a Universidade de Malpica, universidades punteiras, vale. que eu lles dixe, mira, Moi teño isto, quero que me fagades un estudio do que é ser psicópata ou do que non. vale. Entón, fixemos un estudio, eu vouche facer preguntas e según o que ti respondas, vas a ser psicópata ou non. Vale, é importante que a xente o sepa porque se é un psicópata non pasa nada, pero hai que sabelo que Vale, non vale. hai problema. Primeira bloque de Ok. preguntas, hai que cenar. Porque é un vicio que temos os humanos, non? Cenamos, comemos, Sí, desayunamos, que sei, estas cousas sí. que nos gusta moito facer. Pero na túa casa, únicamente aí no piso, só tes a posibilidade de cenar cereales con leite. Vale, solo cereais con leite. Ou tes a opción de baixar a un bar, un restaurante onde fan a túa comida favorita, pero con dos condicionantes. Tes que ir baixo unha chuvia torrencial, coller a comida e volver ao piso para poder comela, non a podes comer ali, e aparte as condicións higiénicas dese sitio son un pouco cuestionables. Hai unha rata nadando na sopa, hai cucarachas no medio do pan, bueno, estas cousiñas. Entón, que prefires? O cereais con leite ou esa comida? Si fora por chover, iba pola comida, pero no, sendo así, cereais con leite.
E que botas primeiro, a leite ou os cereales? Non son tampouco moito de leite de cereais. O que non me gusta moito da xente que é como, no, como vas? O sea, que lle dá demasiada importancia ou que odian aos outros. A min nada máis ou menos igual. Se a queres quentar, por exemplo, se queres quentar o leite e te vas facer un colacao, pois tens que botar o leite primeiro para botalo, non vas manchar tampouco dúas tazas para botar unha tampouco encima da outra. Pero se non, o mellor lle botas cereais por sí. Vale, Non sei. bueno, vale. Segunda pregunta. Estás aí cos Vale. chavales, pides unhas pizzas, estás aí na casa e tal, saides de festa, non? Ides aí un par de bolos, tal, e bueno, tomades aí unhas bebidas espirituosas, se do caso, se non, Sí, non se dá, que non pasa nada sí. por non tomalas, pero volves de madrugada, volves a primeira hora da mañá, non? A noite complicouse e tal, acabades aí nun parque rapeando aí, facendo as vosas vainas, chegades e sobrou pizza da noite anterior. Ti chegas con fame. Contemplas que esa pizza da noite anterior a comas a esas horas da madrugada? Sí, claro, para empezar. E, Sí, sí. e como a Claro. comes? A quentas ou a comes fría? Me gusta máis fría. Fría. Sin cantar, sí. A pizza e a tortilla tamén me pasa, que non me requente é medio raro. E o churrasco tamén, gusta máis frío. Prefiero ten outro toque diferente. Vale. Sabe a resaca, pero sabe. Vale. Ahora darei os resultados porque última Vale, pregunta, vale. xustamente acabas de falar da tortilla e patacas. Con Sí. cebola, sin cebola ou dache igual? Sin cebola é moi pouco feita. A eso iba a decir, o sea, sería moi pouco feita. Moi pouco feita sin cebola, sí. Vale. É verdad que para comela fría, se está demasiado pouco feita, é un pouco raro. Pero para comela quente, así, sempre. Pois podo dicir que según os estudios que como dixen da Universidade do Barqueiro, de Viveiro e de Malpica, o teu nivel de psicopatía é cero. Porque Bueno, no caso de bueno. cereais con leite, como non te gustan moito, pois normalmente hai un Xa, non par me... importan máis, pero neste caso pois non se aplica porque xa non é algo que ti tomes, entón non pasa nada. bueno, Tomas a pizza fría, porque a persoas normales e decentes chegan e comen a pizza fría, porque quentala para que se volva chicle non ten sentido ningún, e a tortilla, é certo que non importa tanto con cebola ou sin cebola, pero o que é impepinable é que sexa unha tortilla moi pouco feita, co cal unha persona 0% psicópata, que é importante, pois, mira, moi ben, porque senón a conversa igual non se publicaba. Así que, Pues mira que ben, entón. Perfecto. pois, digo, mil gracias por esta conversa. Non o dixen antes, igual teña que dicilo antes, pero bueno, xa cando publique a conversa vou no poñer na descripción, van a estar para que a xente poida adquirir as entradas para verte na conservera, que se encha aquelo que vaya todo o mundo e sobre todo, como falamos tamén, que a xente se non pode ir aos teus concertos porque comparte a túa música, que lle recomenda a túa música a todo o mundo e a ti agradecerche pois este anaquiño un poquinho longo, pero este anaquiño de conversa e de presentar un poquinho máis como eres e o que é o teu proxecto. Pues nada, moitas grazas por todo, por deixarme tamén este espazo, por facer tan ameno todo. E nada, tamén moitas grazas polas túas palabras ao longo de todo isto. E nada, por min non teño tampouco moito máis que decir, animar a xente que veña aos concertos, se non pode que me escoite no Spotify, que tampouco está mal. E nada, pouco máis. Pois, no que respecta a Canle, estaba eu mirando agora a miña programación, pero non estou seguro se vai haber unha conversa, como xa vai estar publicada, pero se despois da túa conversa vai haber a conversa con Saibran, ou se a anterior foi de Saibran, a xente, cando este isto publicado, xa vai a saber se non está publicada de Saibran, pois a seguinte é con Saibran, descansaremos o 25 de decembro, xente, e o luns 29 pecharemos este ano 2025 cunha artista daqui da Coruña, que é Sara Sístole, que vende publicar tamén nova música, e se acabará este ano, que haberá algún programa especial que publicarei tamén de repaso e demais, pero xente, se acaba este ano 2025, o 2026 vai a vir con moitas máis conversas que xa teño preparadas unhas cuantas xa de xaneiro, e como sempre digo, o máis importante non son as conversas, o máis importante son os proxectos como o de Xosé Maceda que hai que apoiar e que hai que compartir. E xente, vémonos na próxima charla, pero sobre todo, vémonos onde haxa música, porque a vida, como dicíamos antes, se come, se bebe, tes nutrientes, o corpo
pode aguantar. Pero a vida sen música é unha puta mierda, así que xente, vémonos onde haxa música, pero sobre todo onde haxa música de Xosé Masá 65 e este Pontes que estivo presentando. Xente, vémonos, tede un final de ano moi guapo e que viva a música, joder. Chao, chao. Chao.